para facer a curda, basime nunha noticia que dicía, que as vacas incrementaban ao dar leite se lle puñase a música sinfónica. Isto é un estudo que fixo a Universidade de Wisconsin e eu a escoitei lendo un libro que se chama precisamente, a segunda parte do libro chamase tamén así, que é O alma de Hegel e as vacas de Wisconsin, de Barico. Entón, eu lín esta noticia, investiguei un pouco, que de feito tamén se fai noutros campos, e o que fixen foi un pouco contextualizar nun ambiente rural en Galicia. Pois eso eu creo que foi o máis fácil porque é a miña zona, a miña aldea. De alguma maneira, sempre son espacios que tienes presente. Cando estás escribindo cousas, de alguma maneira están intrínsecos e son os que sempre te veñen á mente. Entón, eu sempre tive claro que sería un ali. Pois a min suxeríome falar con ela. Eu, a verdade, que non coñecía personalmente e animeime, falei con ela e gustoulle o proxecto e super ben, entendímonos moi ben. Ela, ademais, díxome que era unha muller de aldea e que gustabanlle as vacas e, pareceme estupendo e saí, Eu creo que o máis duro sempre, o que máis custa é un pouco chegar a materializar de alguma maneira o que tes na mente. De feito, sempre é diferente. Creo que iso foi o máis difícil. Pero aceptar que de alguma maneira iso non ia ser como estaba na miña mente. E, intentar facelo o máis próximo posible, pois foi quizás o máis duro, pero tamén pareceme ben, porque sempre son sorpresas e é moi enriquecedor querelo así, e que incluso algunhas cousas que son diferentes a como as tiña pensadas pareceme mellor. Por exemplo? O primeiro plano da curta, eu sempre imaginei, non sei por qué, un plano dorsal. E o fixemos así, e a verdade parece moito mellor. E outras cousas, o contrario, que non cheguei a conseguir o que quería, en algúns casos. Si, eu, agora estou escribindo. En principio, creo que a historia vai ser unha curta, pero claro, a min, cando escribes, creo que non pensas en plan, isto vai ser unha curta, ou isto vai ser unha longa, ou un medio. O que salga. Mais ben é un pouco a historia que te vai guiando. Hai historias que necesitan máis tempo que outras, pero a min tanto gustaría facer unha película máis larga ou curta, dependendo do que pida, pareceme ben. Ao final sempre sorprende, pero logo cando falas coa xente, contas un pouco as cousas que tienes na mente, realmente non é tan sorprendente se o pensas co que di a historia. E sobre todo pregúntame sempre polos caracois, en plan, que son eses caracois que fan. E eu sempre les digo que para cada un é unha cousa que está ben. Se para ti o caracol significa isto, pareceme ben. Eu fixen con unha idea, pero esa é a miña. Logo as películas fanse de cada un. Entón, para mí, iso é o máis chulo tamén.